Ola, eu sou o Mateo e hoxe vou facer o book trailer de Somos os Monstros. O libro trata de un neno e unha nena no que no libro os nombran neno e nena, algo moi pouco original, como tamén pasa nos monstros, que son monstro grande e monstro pequeno. Os dous nenos escapan dos feroces monstros, que son moi astutos e queren defender o bosque para que non se extingan como o resto da súa raza. E o pai dos nenos, cunha pandilla de veciños, lle axuda a buscalos. O meu persoaxe favorito neste conto, aunque non se profunden moito neles, é o monstro grande, que supostamente é unha rapaza. O monstro grande é moi alto e feroz, e quere defender o bosque a toda costa. Paula Carballeira Cabana é unha escritora, contacontos e actriz galega nada no 7 de setembro de 1972 e ao día de hoxe ten 49 anos. Outras obras de Paula Carballeira son, por exemplo, Conta atrás e O principio. Os seus premios son Manuel María de Literatura Infantil Dramática, Lecturas e Frei Martín. O libro gustoume moito, xa que é moi entretido e ten unha curta duración, aunque os personaxes non os profundan moito, xa que nin teñen nomes, pero en concreto me gustou moito este libro. Adeus.